Son moitas as demandas que a AMPA Santa Uxía do Ceipo Grupo de Ribeira ten trasladado á Consellería de Educación nos últimos meses sen obter resposta. Confían en que o cambio na dirección territorial co nomeamento de Santiago Freire supoña un punto de inflexión para conseguir esas tan necesarias melloras para o centro, polo que xa teñen solicitado unha xuntanza co novo responsable provincial. Neste escrito que mandamos hoxe pola mañán, lembrándolle todo eso ao novo director provincial, tamén o convidamos a vir a visitar o colexio, lle tendemos a man para acompañalo e para explicarlle nós in situ as necesidades que temos e as poda ver, e tamén ter esa reunión con el, que como xa sabedes, pois foi demandada ao anterior xefe territorial desde o ano 2019, a Indalecio, tamén a inspectora, e a pesar de que estiveron aquí visitando o colexio, estiveron co claustro, estiveron ca dirección, en ningún momento nos quixeron recibir, e polo tanto, pois, lle tendemos a man e lle pedimos ao novo xefe territorial, ao novo director provincial, se nos quere recibir, se é aquí, pois millor, visitando o cole para que lo vexa. Se temos que irnos a Coruña, non temos ningún inconveniente en facelo. Ademais das necesidades de persoal, sobre todo no que respecta a especialistas en pedagogía terapéutica e audición e linguaxe, demandan unha serie de reformas nas instalacións, como a sustitución da cuberta do anexo de infantil, a envolvente térmica do edificio principal, o pintado da fachada ou a rehabilitación integral da antiga comisaría. Sabedes que temos unha necesidade premiante de realización desas obras, como son a mellora integral do edificio da bella comisaría, que é necesario para ter novos espacios, sobre todo para as especialidades. Tamén estamos reclamando xa dende fai tempo o que é a reforma da coberta de infantil, que se ve perfectamente que necesita unha reforma premiante. A pesar deso, lóxicamente, é un estado no que ten, non reviste ningún tipo de problema. Nos encargamos desde a AMPA unha inspección externa de un aparellador para ver que a estrutura estivera en condicións, xa está, simplemente é que, bueno, hai que mellorala pola parte de fora, cambiar un pouco a tella, limpala e todo este tema. O mismo pedimos para o edificio principal, que necesita, como sabedes, pois mellorar a envolvente térmica de todo o edificio, esa reforma integral, un pintado exterior, o mismo coa pista deportiva e co pabellón polideportivo, o muro do peche. Agardan que as súas propostas teñan mellor acollida por parte do novo director territorial que polo seu antecesor.